Aínda que en Galicia entramos na nova normalidade o pasado 15 de xuño, a meirande parte do país superou a última fase da desescalada a pasada semana. A nova situación chegou acompañada dunhas temperaturas superiores aos 30 grados, o que favoreceu que as praias das Rías Baixas rozasen a súa nova capacidade nesta fin de semana. As praias de Sanxenxo, a Illa e o Grove foron das máis demandadas do Salnés, pero tamén luciron un bo estado as de Vilanova e Vilagarcía. A verdade é que este último fin de semana foi bastante masificado, non? Hai que ter en conta tamén que cadrou un fin de semana coas mareas altas pola tarde, e entón o espazo na playa se reduce, o cual pudo causar unha vista un pouquinho máis de masificada. Pero, bueno, en líneas xerais non houbo problemas de interés. A pesar da gran afluencia de veraneantes nos areais, os visitantes respetaron as medidas de prevención. A xente vese que intenta respetar o máximo posible a distancia de seguridade, tamén o uso de mascarillas, etc. etc. Están volvendo eso, respetando as normativas que hai vixentes. A nova normalidade e as altas temperaturas tamén tiveron a súa repercusión positiva nos establecementos hostaleiros e hoteleiros. A pesar diso, dende os concellos son cautos á hora de facer unha previsión sobre o turismo. Do que non hai dúbida é que os visitantes deberán cumprir as medidas que Sanidade estime oportunas en cada momento. O que está claro que este verán vai a ser atípico completamente en todas as zonas costeiras e en todas as zonas turísticas, non? O visitante ten que respectar unhas normativas que nunca tuveron que respectar ata o día de hoxe nas súas visitas ou vacacións. Hai que esperar que a xente se conciencie, cumpla e intente facer visitas escalonadas, non masificarse co resto da xente, etc. E respectar en cada momento a normativa que este a uso. Para velar polo protocolo de prevención, os concellos xa tomaron diferentes medidas. En Sanxenxo, a praia de Silgar está dividida en zonas e o resto de areais son vixiados por drons. Outros municipios como da Illa están tramitando unha axuda da Xunta para poder reforzar os seus corpos de policía local con máis efectivos.